Isto é Onda Ciencia, un proxecto de divulgación científica en formato radiofónico e podcast realizado por Quack FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. Cuarta temporada, episodio 3. Vivenda, desafíos e solucións. O acceso á vivenda en España atravesa unha situación crítica que obriga a case o 70% dos menores de 34 anos a permanecer no fogar familiar. Segundo un recente estudo do INE, máis de 2 millóns de persoas non lograron atopar un piso en 2025, debido principalmente aos prezos excesivos. Esta conxuntura provocou un significativo aumento do malestar social, con protestas dos sindicatos de inquilinos contra os alugueiros turísticos, por exemplo, poñendo o foco nos milleiros de vivendas baleiras e na controvertida xestión de grandes propietarios como bancos e fondos de investimento. A solución ao problema da vivenda non é sinxela, pois ten múltiples causas e actores. Como actuaron estes actores públicos e privados para que nos atopemos nesta situación? Para analizar con rigor as causas e solucións que se expoñen a esta problemática, convidamos en Onda Ciencia a 3 expertos e expertas da Universidade da Coruña, as que paso xa a presentar. En primeiro lugar, temos connosco a Natalia Álvarez Lata, catedrática no Departamento de Dereito Civil da Facultade de Dereito, membro do Grupo de Investigación Empresa, Consumo e Dereito. Ela desenvolve gran parte da súa actividade investigadora no campo da responsabilidade civil. Natalia, benvida. Tamén nos acompaña Nieves Rodríguez Virisaboa, que é catedrática emérita no Departamento de Informática da Facultade de Informática da Universidade da Coruña e Premio Nacional de Informática na categoría Ángela Ruiz Robles 2019. Tamén obtivo a medalla Enrique Vidal Abascal en 2025, outorgada pola Real Academia Galega de Ciencias. Nieves Rodríguez Virisaboa tamén é presidenta da Asociación Larlilas, que promove un novo modelo de envellecemento activo baseado na autoxestión. Benvida, Nieves. Moitas gracias. En terceiro lugar, acompáñanos Plácido Lizancos Mora, profesor titular no Departamento de Expresión Gráfica Arquitectónica na ETSA e membro do Grupo de Investigación de Estudos Territoriais e investiga sobre hábitat básico, vivenda e procesos habitados. Pois moi benvido tamén, Plácido. Bon día, Quack FM. Pois, falando de vivenda, deste tema tan interesante, apaixonante, pero dramático tamén para moitas persoas, é obrigado comezar este terceiro Onda Ciencia falando dos factores determinantes, non, da crise da vivenda, que a cidadanía sinala últimamente como o principal problema que temos en España, non? Segundo os datos do estudo CIS do recente mes de abril. Plácido e Natalia, pero podemos empezar con Natalia, se che parece ben. Natalia, cales sinalarías ti como os factores determinantes da crise de vivenda? Moitas grazas pola invitación, por suposto. En primeiro lugar. Pois eu creo que o problema, non é ningunha, non que crea eu, non sei, non que creo, é unha cuestión asentada, non, que é multifactorial, non? En España, en concreto, por exemplo, hai unha orientación cara á propiedade tradicional, que creo que tamén eso digamos que ten algunha repercusión, non toda, pero algunha repercusión no modelo na opción, non, por determinado modelo de vivenda e por, como decías ti antes, o final o incremento, a inflación dos prezos da vivenda, non, que é finalmente o principal problema. Tamén, falábamos outro día da concentración de habitantes e a concentración nos mesmos lugares. Eso ten moita repercusión. Os fondos de investimento, como ti decías, os grandes tenedores, de repente
a concentración de vivendas en persoas xurídicas que obviamente non utilizan a vivenda para o seu uso principal, como di a lei do dereito á vivenda, que é vivir nela. Entón, xa converte a vivenda nun activo financeiro especulativo, que é o que finalmente produce pois o incremento de prezos. Por suposto, o turismo, non? O impacto en España do turismo é brutal desde un tempo a esta parte, porque reconocemos na vivenda pois de repente un modelo económico global e tamén persoal de cada propietario que influe moito en determinadas decisións. Por exemplo, sacar a nosa vivenda do aluguer tradicional e introducila no que é na vivenda vacacional. E logo tamén, aparte desto, que é obviamente claro, non? Pois últimamente e de sempre, en certa medida en España, a ausencia de políticas estables de vivenda. Estamos como en materia de educación tamén, non? Unha lei, outra lei, que non acaban de repousar, que non hai un froito, non, desas vivendas, e ligado con eso e anudado con eso tamén, en certa medida, responsabilidade de eso, pois certa posición ideolóxica clarísima sobre a vivenda. É dicir, aquí se faz unha cousa, pois tes unha determinada ideoloxía que non é certo ao final, porque determinadas limitacións nos prezos da vivenda, por exemplo, pois son clásicas en economías pois que non teñen nada que ver con comunismo e izquierdismo, como se sole decir agora, non? Entón, claro, un ataque á propiedade privada por parte de determinadas medidas sempre o que fai é evitar que estas políticas se asenten, non? Que ao final o mercado non o soluciona todo. O mercado está aí, pero non o soluciona todo. E logo, en certa medida, e xa acabo, a desinformación brutal que hai agora, a desinformación, as redes sociais, a polarización, eso está calando en determinados mensaxes que fan que, ao final, pois, de repente o tema boom en España sea a ocupación, quero decir. Entón, bueno, pois, para o meu xuizo, todo isto colabora nesa inflación, nese desaxuste oferta-demanda que ao final o que produce a situación de crise na vivenda. Plácido? Bueno, antes que nada, bon día a toda a xente que nos escoita desde as súas casas, para quen teña unha, claro. Ben, fago miñas as palabras de Natalia, casi ao 100%, por tanto non me vou a reiterar, sino que vos vou a complementar, engadindo a miña visión persoal, moi persoal, non? E é que a crise da vivenda non é consecuencia dun único factor, non é consecuencia dunha fatalidade, por exemplo, dun terremoto ou dunha acción bélica como o urbicidio que se comete ahora en Gaza. A crise da vivenda, por outra parte, tampouco é unha crisis de precios, é unha crisis de acceso, de transparencia, de capacidade pública e de orientación política. Durante moito tempo, demasiado tempo, aceptouse como normal que un dereito básico como é o dereito da habitación, que é chave de moitos outros dereitos, e corríxeme Natalia se me equivoco ou me desvío, digo que se aceptou como normal que un dereito básico dependera de un mercado opaco, desigual, mal coñecido frente aos que as persoas que son propietarias dos dereitos non teñen nin orientación ni defensa. Esa normalidade, entre aspas, é precisamente o problema. Entender que a vivenda é un activo económico e non unha infraestructura básica de vida como é. E como interactuaron a planificación urbanística, a promoción privada no deseño das cidades? Planificouse pensando nas persoas, na súa calidade de vida, ou planificouse pois poñendo sobre a mesa outro tipo de intereses, non? Porque sí que é certo que hai unha concentración de poboación en torno ás cidades, mentras que as vilas, o rural, pois adolece doutra problemática completamente diferente, non? Que é o abandono. Sigo eu? Vale, moi ben.
Ben, esta cuestión é altamente interesante porque a vivenda non só é a unidade básica de fogar onde as persoas constituyen a súa unidade de convivencia. A vivenda é a célula que construye o territorio. As cidades son agregación continuada de vivendas e a cidade en verdade pode ser interpretada como digamos, un repositorio, un continente de edificacións e de infraestructuras e de espacios urbanos, cando a cidade, desde un punto de vista social, como xa se enuncia desde hai máis de medio século e se recoñece científicamente, a cidade é o espacio onde a xente convive. Fundamentalmente, eso é o que é unha cidade. O soporte físico é o mero soporte físico. O relevante na cidade son as reglas de xogo. A urbanística, e disparo contra os meus compañeiros e compañeiras de disciplina, frecuentemente limitouse a organizar espacial e físicamente o territorio, non entendendo que o que estaba facendo era construir esa convivencia, de construir ese cemento que nos cohesiona. A planificación urbanística, fundamentalmente a planificación pública, acabou con frecuencia funcionando como infraestructura da promoción privada, clasificando solo, habilitando oportunidades de negocio, ordenando crecimento, pero non necesariamente gobernando o resultado social. Así se crearon os problemas de justicia espacial que estamos sufrindo, que en definitiva son os que cimentan unha parte do problema da vivenda. Sí, bueno, bos días. Moitas gracias por invitarme aquí. Eu non traballo directamente nos temas de vivenda. Déixame, por tanto, presentar un pouco o que fago aquí para enlazar co que contaba Plácido agora mesmo. Eu agora mesmo, como catedrática emérita, estou adicada á promoción de un centro de maiores, onde pretendemos vivir personas de edades avanzadas de un xeito diferente ao que nos ofrece agora mesmo a sociedade. Para nós o problema non é tanto o acceso a vivenda, claro, estamos ao final das nosas vidas e prácticamente toda a xente da nosa asociación ten unha vivenda en propiedade. Ás veces incluso unha vivenda moi grande onde criou fillos e que agora mesmo está ocupada por unha sola persona. O noso problema non é o acceso a vivenda, o noso problema é doble. Temos dos problemas importantes. Uno, a posibilidade de enfrentarnos a situaciones de dependencia que en unha porcentaxe alta nos poden sobrevenir coa idade. E dous, a soidade non desexada. E en ese punto enlazo co que viña comentando Plácido. Efectivamente, as persoas da nosa asociación e a xente maior en xeral nas cidades atopa graves problemas de soidade non desexada e de falta de cuidados que nas vilas tradicionais, nas aldeas, probablemente non tiña, porque había unhas posibilidades de convivencia con unha veciñanza que, aparte de evitar sentimentos de soidade, podía mesmo prestar a mano en casos de dependencias leves, axudando a veciña a diferentes funcións. Eso todos o recordamos. Mentras que aquí nas cidades atopamos esas noticias dese cadáver que atoparon 3 meses despois de que levara morto esa señora, a que durante esos 3 meses que morreu ninguén a botou de menos. Isto é terrible. Isto é terrible e é unha realidade e para min non podemos desacoplar a forma de construir cidades coa problemática que as persoas que viven nesas cidades poden resolver ou non resolver. Aquí o urbanismo ten moito que dicir. Sí, porque realmente as cidades son o espazo onde as persoas e as familias desenvolven o seu proxecto de vida, non? E non son as mesmas necesidades as que teñen os mozos de 30 anos que queren conformar unha familia nunha vivenda digna que as necesidades que teñen as persoas maiores, xa xubiladas, non? E que posiblemente se atopen con outro tipo de
necesidades que satisfacer. Con ¿no? seguridade. Temos outro tipo de necesidades. Dende logo que sí, e isto me leva tamén ás condicións de habitabilidade dos edificios, de moitos edificios das nosas cidades, non? Persoas maiores que non poden sair á rúa porque non teñen un ascensor, por exemplo, non? Porque falamos de edificios e nesta cidade temos moitos edificios, na Coruña, temos moitos edificios construídos nos anos 70, onde viven persoas que as mercaron nos anos 70, xóvenes naquel momento, e que, sin embargo, agora pois teñen moitas dificultades para poder baixar á rúa, non? Soidade máis agravada, non? Aillamento absoluto, non? Plácido. como urbanista tamén neste caso, non? E estudador de todas estas cuestións de habitabilidade, cales serían as medidas que poderíamos adoptar dende un punto de vista urbanístico para satisfacer necesidades como as que está comentando Nieves e como as que comentabas ti tamén antes, facías referencia antes, non? A ese non sei se de chamalo mercantilización, non? do planeamento. Bueno, antes que nada, permíteme, locutora, facer unha pequena observación. Non só as persoas de idade son as que temos problemas de accesibilidade. Calquer persona universalmente pode ser susceptible de ter un problema de accesibilidade en calquera etapa da súa vida. Por exemplo, aos 3 anos. Sí, e os 40. E os 40, efectivamente. Bueno, feita esta aclaración, é dicir, eu creo que a primeira acción que debemos implementar para abordar esta situación é coñecer a realidade con obxectividade. É dicir, facer diagnósticos, saber canta xente ten esta problemática. En este momento non sabemos canta xente necesita unha vivenda, non sabemos cantas vivendas están en manos de grandes tenedores, non sabemos cantas persoas viven en arresto domiciliario, permíteme a metáfora, respecto do que decíamos anteriormente, etcétera, etcétera, etcétera. Non sabemos con exactitude cantas aldeas abandonadas en Galicia ou en cantas vive unha persoa soa, en fin, o número, a cantidade de datos que precisamos para definir ben unha política de habitación amplia, e eses datos non os temos e moito menos os disponibiliza a sociedade. Por tanto, primeiro, diagnosticar, segundo, construir un repositorio e poñer ese repositorio a disposición da cidadanía, que incluye, por suposto, a súa clase política e o mundo profesional. E a continuación, a partir de aí, implementar accións de goberno. E, por suposto, o que eu sosteño, e é unha visión, creo que fundada en coñecemento, é que quen ten que liderar a acción de organización do territorio, de organización da cidade e construción da vivenda é o Estado. Exactamente igual que se fai con outros espacios do contrato social que son elementales e fundamentales para a vida humana. E, bueno, pois a que mentas ao Estado, que recursos ten o Estado para intervir neste mercado da vivenda? Plácido, pero tamén Natalia e incluso tamén Nieves, eu creo que os tres podedes dar a vosa opinión experta. Sí, Natalia. Eu, non son civilista e, por tanto, privatista e, por tanto, estou en frente do Estado todo o tempo, pero sí que o Estado, obviamente, o Estado é o que regula, non? En España a cuestión fundamental é que as competencias en materia de vivenda están moi transferidas, non? As comunidades autónomas. Entonces, comentábamos antes de empezar o programa que hai unha lei que, por exemplo, a lei de 2023 do dereito á vivenda, feita polo Estado, o Estado central, que pode reorganizar, como di Plácido, non? Desde o punto de vista máis privado, non entra a cuestión do acceso máis ben, non? Dos dereitos frente á vivenda dos cidadáns. Pero esa lei cae ao final nun
nunha desazón legislativa, que é o que pasa moitas veces cando as competencias están moi repartidas, porque o Estado que temos funciona moi ben en xeral, pero ás veces ten estes pequenos nichos en donde as normas afogan un pouco, non? Por qué? Porque se a Comunidade de Madrid entende, ou a Comunidade de Galicia, que non é unha lei interesante, ou o Concello, é fácil esquivala ao final, non? É fácil esquivala, o que pasa coas... Porque, claro, o Estado tampouco pode penetrar noutras competencias alleas, é o que pasa coas zonas tensionadas, por exemplo, non? É fácil que, ao final, determinadas medidas moi rompedoras, como eran as limitacións dos prezos de aluguer en zonas tensionadas, pois se estén aplicando moi suavemente, solamente, claro, a expensas de que haxa un concello pois moi pro lei e ao final tamén moi pro goberno, porque esta lectura ideolóxica sempre está aí, non? É un fallo enorme, non? Porque ao final pois toda medida é boa ou non se hai o que decía Placio un pouco dos números, non hai un coñecemento, pero igual que non hai un coñecemento dos números, tampouco hai un coñecemento do impacto das normas, non? Por qué? Porque cambian de forma moi rápida e, ademais, porque hai esa desinformación, esos números, esas estatísticas non son fiables. Entón, xa, por exemplo, eu non paro de ler que en materia de prezos e de limitación de prezos é un fracaso. Está expulsando, eu, sinceramente, tampouco teño criterio para opoñer, pero non mo creo, sinceramente. Bueno, serei moi breve, porque hai moitos temas e moitas persoas aquí na mesa con moitas cousas que decir. Eu direi que o Estado pode intervir moito máis do que ás veces se admite, non? De feito, no mundo da vivenda o espazo está absolutamente intervido, é dicir, non podemos construir o que queiramos en calquera sitio coas condicións que queiramos. Todo isto está absolutamente regulado, é dicir, e quen construye, pois, ten que aterse a un paquete de normativas que é infinito e absolutamente riguroso, e se somete a cada cousa que fai se somete a legislacións moi diversas. O que sucede é que durante décadas o Estado fundamentalmente exerceu o control sobre todo a favor da propiedade privada, do crédito e da valoración especulativa do solo, secundariamente sobre outros aspectos materiales da edificación ou cuestións de habitabilidade que permanentemente estuveron cambiando conforme, teño que decir, pois foron producíndose avances tecnolóxicos, o mercado que non a sociedade, foron demandando cousas diferentes. O Estado pode regular alugueiros, e espero que faga robustamente, pode ampliar o parque público de vivenda, pode liderar, asumir en solitario ou ser un actor dominante na construcción da vivenda, como dixen anteriormente, mobilizar vivenda baleira. Son 530.000 as vivendas baleiras que hai en Galicia, 90.000 delas nas cidades. Reservar solo, facer unha política de solo, pensando no ben común. É dicir, porque estamos falando da vivenda, pero a vivenda ten que estar sobre un solo. Hai en Galicia un Instituto Galego de Vivenda e Solo que descoñezo que fixo desde que existiu o bipartito. Descoñezo que fixo en materia de vivenda e de solo. Limitar usos turísticos, por suposto, exercer tanteo e retracto para tantas outras cousas, rehabilitar con condicións sociais, protexer as persoas inquilinas ou, por suposto, apoiar a vivenda universitaria. Estamos nunha emisora universitaria e a vivenda universitaria podíamos decir que prácticamente non existe en Galicia. Eu quixera comentar unha cousa. Non son unha estudiosa destes temas, pero no desenvolvemento do noso proxecto buscamos un terreno, ese terreno, para que tivese un precio asequible, é un terreno rústico. Como nos queremos crear un centro de maiores, quisemos convertirlo en un terreno dotacional. Hai unha legislación perfectamente deseñada que te di o proceso para convertir un terreno rústico en dotacional. Antes de
meternos na aventura de mercalo, pois asegurámonos de que eso era viable, todo ok, e empezamos o proceso. E a partir de aí me encontro con unha situación, sistemáticamente, que como di un notario que nos leva os temas, isto permitideme que conte a anécdota que viñendo de un notario é interesante, o que me dixo foi, en España pensamos que estamos en un estado de dereito. Non é verdad. Cada funcionario no seu posto fai o que lle dá a gana e se salta a lei como quere. E é certo, a lei do solo establece determinados plazos para facer determinadas cosas obrigatorios. Pois nunca se respetaron, xa máis. E procesos que tiñan que durar 3 meses e que el silencio administrativo se consideraba favorable, duraron 14, sin ningún problema. Entón, verdadeiramente, eu, que non vivo no mundo do dereito, estou absolutamente sorprendida. E aquí non é un problema de que a comunidade autónoma ou que políticamente non houbera un interese. Non, non. É un problema de mal funcionamento das institucións, dos funcionarios que teñen que facer os papéis que ou están infradotados, ou non teñen o tempo suficiente, ou teñen baixas que non se cubren, ou etcétera, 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 un montón de situacións que fan que cando agora salen na televisión as queixas de que tramitar solo, recalificar solo, non sei que, é un proceso eterno, dou fe de que é verdade. Dou fe de que é verdade. E non sei que se podería facer ao respecto, pero desde logo que en legisla parece que legisla nun despacho, nun papel, incurrindo en graves contradicións moitas veces, e sin que pase nada. Escoitas Onda Ciencia, o programa de divulgación da UDC. Pois xa que intervís, Nieves, a min me interesaba moito tamén, bueno, a min e seguramente a todos os nosos ointes, tendo en conta que hai poucas experiencias así en xeral, non, de cooperativismo en temas de vivenda en Galicia, sí que existen algúns exemplos pois en cidades como Coruña ou como Vigo, pero dende logo non é o habitual, non? Entón, dende a experiencia de Lar Lilás, a asociación que ti presides, ademais de cuestións burocráticas, non? Que poden ser moi frustrantes, eu comparto tamén esa opinión, pero con que retos vos enfronta unha cooperativa que inicia un proxecto construtivo dende cero como vos, non? Que decidides pois crear un espazo de covivenda, non? De vivenda xestionada de maneira cooperativa entre un grupo autónomo, non? Independente de persoas que queren pois conformar un espazo diferente para vivir na súa vellez. Bueno, primeiro, cada vez que dices vivenda, se me poñen os pelos de punta, porque se escoitan en urbanismo me denegan a recalificación do terreno dotacional, porque nós non vamos facer vivendas, bueno, vamos facer un centro de maiores onde efectivamente haberá alosamentos, sí, pero non son vivendas no sentido legal do termo. A proba é que un inquilino, por suposto un propietario, ten dereito a estar na súa vivenda e para sacarlo da súa vivenda fai falta que interveña un xuiz. En cambio, nós vamos ser un centro onde unha persona que este nun alosamento se desenvolve unha dependencia e temos que moverlo a unha zona máis, digamos, supervisada, imos poderlo facer sin necesidade de que ningún xuiz faga un desahucio, porque non son vivendas. Isto interésame moito marcarlo, porque senón na Dirección Xeral de Urbanismo me van a decir, non se recalifica o terreno. Bueno, pues entón falemos de residencia. Así que vamos falar falemos de residencia. Vamos falar con propiedad. Nos, efectivamente, al final, as persoas maiores que van vivir no centro, e vamos contar con zonas de, vamos chamarlle alosamentos, vamos chamarlle alosamentos que teñan un dormitorio, unha cocineña, un estar que permita que a xente se sinta na súa propia casa, coa intimidade e a privacidade necesaria, mais nos vamos ter tamén unha zona que chamámoslle fogar residencial, onde persoas que desenvolvan unha dependencia van poder ir vivir ali. Isto é fundamental para que unha persoa que se meta en Lar Lilás saiba que vai poder vivir en Lar Lilás até o final da súa vida
con independencia dos problemas de deterioro que poda afrontar. Isto é moi importante. Eu viví na miña propia familia, o meu pai estaba perfectamente ben, a miña nai tiña unha terrible demencia e non había ninguna solución que me pudese valer para que os dos pudesen seguir convivindo. Meu pai non se quería separar da miña nai, pero era imposible vivir con ela sin soporte, ¿no? Entonces o que aspiramos es que en Las Lilás a xente poda recibir os cuidados que precise dentro do que é o centro, aínda que eso poda supoñer cambiar de una, vamos a chamar, casiña e non sei como chamar, alosamento tipo apartamento independente a unha zona moito máis supervisada. Sobre os retos van ser inmensos, pero estamos solamente empezando cos primeiros retos. Teño que decir que o máis doado ten sido atopar xente interesada. Nestes momentos na asociación somos 140 personas e temos unha lista de garda. Carai. Claro, eso foi o máis doado, 140 personas poñéndose a diñeiro. Eso foi o máis doado, porque a necesidade é tan clara. Toda persoa de 60 anos que lle tocou cuidar pais con Alzheimer sabe que os seus fillos non van poder facer eso por eles. Así, clarísimo, ¿no? Entonces, ao principio, nós, cando creamos a asociación, pensamos que iba a ser, pois, aí, unha asociación de solteiros barrás, e atopámonos con que temos moitísimos matrimonios con fillos cos que se levan moi ben, e que, sin embargo, que che dine, nos metémonos en Las Lilás porque non lle queremos deixar os nosos fillos o marrón que tivemos nos cuidando os nosos pais. Non queren que ser unha carga, non queremos ser unha carga, ¿no? E o millor que lle podemos facer aos meus fillos é que non teñan que rascarse o peto para cuidarnos, vamos resolver este problema nós, ¿no? Entonces, eso ten sido unha solución, eso non ten sido ningún problema. Ademais, a xente estamos pasando moi ben, facemos excursións, vémonos, facemos moita festiña, estamos moi contentos pensando que vamos ter un futuro bastante máis dinámico, agradable e en compañía do que tiñamos si non fixéramos esta iniciativa. E os problemas, até o momento os problemas teñen sido fundamentalmente de búsqueda do terreno. Non é doado en Galicia atopar un terreno suficientemente grande, perto dunha cidade a que se poda chegar camiñando para cando non se conduce, que teñamos un entorno grato e pues, un pouco en contacto coa natureza, pero ao mesmo tempo perto da cidade. Foi moi difícil porque ademais necesitamos un terreno moi grande. Ao ser rústico non se pode construir en altura, teñen que ser todo unha edificación baixa, entón necesitamos moito terreno. No minifundismo galego é difícil atopar parcelas de suficiente tamaño. Así que iso foi un problema, pero está resolto. Xa temos un terreno que está moi ben. O estamos nestes momentos tramitando o seu cambio de uso. Non é unha recalificación porque o terreno sigue sendo rústico, pero en uso dotacional. Agora mesmo os problemas están sendo as dificultades de facer esa tramitación, porque sin ter nunca ningún informe desfavorable ni ningún problema obxectivo, o que hai é unha acumulación de retraso na tramitación debido fundamentalmente a as dificultades que teñen os concellos pequenos para poder tramitar debido ás restricciones de persoal que teñen, e este está sendo pues, un problema obxectivo. Nada insuperable, máis retrasos. Despois atoparémonos o problema de que a construción é carísima e ademais tuvo unha inflación nos últimos anos terrible. Entonces pasamos de un período bastante longo, aquí o arquitecto que me corrisa, pero dende os anos 2000 ou incluso antes, de 1900 non sei cuánto, hasta el 2005, o precio da construción era 1.000 euros metro cuadrado, ¿no? Como número trazo gordo, ¿no? Era máis ou menos estable, e de pronto disparouse, e agora mesmo es que xa non sabes en que canto pode costar unha construción, con lo cual temos moitas dificultades para facer unha previsión de costes, porque dependendo de canto máis sigamos tardando en poder empezar a edificar, o coste que podemos atoparnos é grandísimo. De outra banda, únese a eso que en unha asociación do noso tipo non podemos poñer unha propiedade persoal para pedir un crédito, porque non podemos ter un crédito solidario e mancomunado entre 140 personas. Precisamos que haxa un organismo bancario que nos poda facer un préstamo dunha cantidade moi importante sin ter avales personais, sino que simplemente o aval sexa
a aportación que nos facemos para construir o centro. Temos dúas entidades que máis ou menos, pois ten dito que sí, que poden o ben viable, pero significa unha aportación moi grande por a nosa parte, o cal significa que nos pon unha cota de ingresos mínimos aos nosos asociados, porque senón non van poder meterse neste proxecto. Estas son as grandes dificultades. Non estou falando de subvencións, que agora mesmo hai un montón de subvencións para vivenda, supoño, quero pensar que algún tipo de subvención para a creación de un centro deste tipo poderemos chegar a ter, pero nestes momentos non é o noso problema, estamos en problemas previos. Entonces, dentro de uns anos xa che contaré o resto dos problemas que fomos atopando polo camiño. En calquer caso, estás aprendendo moitísimo de dereito, Eso de que non eres experta, corramos un tupido velo. Sí, agora mesmo a Lei do Solo de Galicia, no que se refire a tramitación de planes especiales de infraestructuras e dotacións, os teño clarísimo. Bueno, falando de cooperativas, falando de vivendas e de modelos alternativos que existen e eu coñezo e tiven oportunidade tamén de velo, no? En Alemania, en Austria e en outros países que tiven oportunidade de visitar tamén e de investigar, non? Cando falamos de autoxestión, de autoconstrucción de vivenda particular, pois a verdade é que o que se observa en España é que non teñen arraigado, non, solucións como, por exemplo, o cohousing, non? A que muros? O sea, por que non temos por que non hai suficientes experiencias, por exemplo, de cohousing, de vivenda compartida, de cooperativas promovidas pola propia cidadanía, non, polos veciños e veciñas en España? Podería ser por unha cuestión cultural, como mencionaba Natalia ao principio da súa intervención, ou tamén hai outros muros burocráticos, financeiros, como comentaba agora Nieves, sociais, os que pois parece que fan moi difícil, non? Que decidamos construir pois unha solución residencial, habitacional en Galicia hoxe en día. Natalia, sí. Parte do que dixo Nieves de buscar financiación, por exemplo, é unha un dos problemas destas situacións, porque claro, o crédito normalmente é un crédito hipotecario. Entón, a cuestión do crédito hipotecario nunha vivenda, nun inmoble que non sexa o normal, pois atópase co problema pois do funcionario, como decía Nieves, do notario, do registrador da propiedade, que non son partidarios, o mellor, é da norma, quero decir, non é unha cuestión de interpretación, pero, por exemplo, as tenencias compartidas, as tenencias intermedias, mellor dito, que non son compartidas exactamente, pero que si supoñen, por exemplo, as tenencias intermedias en Cataluña, que si supoñen un modelo distinto do cohousing, non é para nada eso, pero sí un modelo de acceso á vivenda, digamos, por plazos, non un pouco temporal, para non facer un gasto enorme. Isto ten que ver co problema máis ben do sobreendeudamento, dos precios altos, non tanto co que falaba Nieves, non? Pero ese tipo de tenencias, non? Pois a propiedade compartida, a propiedade temporal, pois parece, sempre basándonos nestes números que non son clarísimos tampouco, que non están tendo moito éxito por un problema de acceso ao crédito hipotecario e de problemas rexistrais, sobre todo, porque, claro, a hipoteca hai que inscribila, e, se non se inscribe, pois a garantía non é, por suposto, os bancos non dan o diñeiro, non? Entón, non é fácil, o millor, se non eres, que eres, propietario material ou propietario formal. Pero eso que é? Onde está na lei, non? É complexo, na lei está, na lei no Código Civil de Cataluña, non? Pero é certo que tivo está tendo determinados problemas, polo que din os meus colegas catalanes, e non acaba de implantarse. E logo tamén hai unha tendencia, o que decía eu ao principio, de que eu quero o meu terruño, e sobre todo en certas comarcas, como pode ser o caso de Galicia, non? Os problemas logo de herencias posteriores, quero decir, eu quero deixarles aos meus fillos a miña casa, non quero desfacerme dela, non quero facer unha cooperativa, porque aí o problema das tenencias compartidas físicamente, pois como logo
Eso está na mente da xente tamén. Eso, digamos, é un tope, unha barreira para que que vayamos a determinadas solucións, non? Me acordo cando se promoveu, se instaurou a hipoteca inversa, que é unha solución que funciona moi ben para unha persoa que de repente, pois eso, hipoteca ao revés, non ten a vivenda e o que fai é aportar, quero dicir que a entidade financeira finalmente quedase con ela ou que sexa, pero aporta unha cantidade ao mes para unha persoa que o mellor non lle chega a pensión ou algo así. Bueno, pois esa medida foi hai notarios que a desaconsellaban vivamente, precisamente no sentido de que vai pasar cos teus fillos, é o teu activo, non lle podes deixar en herencia, é dicir, que ao final son unha mezcla de cousas, a vivenda é unha mezcla de cousas moi culturales tamén, non? Hai moito presuízo, moitas cuestións aí que poñer sobre a mesa. Plácido. Ben, eu abundando no que decía e, por suposto, sumándome a todo o que dixeron Natalia e Nieves, quero levar o asunto hacia unha dimensión política, é dicir, por que ás persoas se nos secuestrou a soberanía para decidir como é a cidade na que queremos vivir ou para diseñar ou gestionar por nós mesmas a vivenda ou hábitat onde queremos vivir. E basicamente para min, e coincido con outros actores como Harvey ou Piketty, etc., aquí me sale a vena profesor, hai detrás un capitalismo depredador e a súa enorme voracidade que xa non se limita simplemente a vender toda esa cantidad de metralla que nos queren vender. O capitalismo hoxe vai un paso máis alá e descubriu que tamén pode facer riqueza, construir capital a partir dos espacios nos que vivimos, a vivenda e da propia cidade. A cidade se gentrifica, a cidade se desposee dos seus lexítimos propietarios que son as persoas. É dicir, durante décadas, silenciosamente, particularmente en Galicia e no conxunto do Estado, estuvemos observando como se iba deslegitimando todo aquilo que tuvera que ver coa autoproducción, autoconstrucción. A vivenda autoproducida en Galicia, que no rural era absolutamente dominante, foi penalizada e en moitos casos coa propia intervención do colectivo profesional. Cando non foi penalizada, foi directamente ridiculizada. Todos coñecemos ese tristísimo adxetivo de feísmo, non? Foi calificada de ilegal, ilegítima, fea, nociva, tóxica e non sei cuántas cousas máis. Por qué? Porque sobre a cidade construída polas persoas o gran capital non tiña ánimo de lucro. Teño que decir que... Ánimo de lucro tiña, o que non tiña era lucro. Posibilidade de lucro. O ánimo sempre está aí. O ánimo sempre está aí. Non tiña posibilidade de lucro, efectivamente, hasta que identificou que aquelo podía ser un vector de lucro. Por suposto, me emocionan as palabras de Nieves, desexolle todo o mellor para ese proxecto, no que eu tamén me vexo. Nos 64 anos. Logo falamos. Cuélalo en la lista. Teño que decir que dentro desa estrategia capitalista hiperneoliberal, un dos cohousings que foi máis atacado foi a aldea. Permíteme decir, tío, creo que dixeche anteriormente que esa é a defensa. Claro, que eu a aldea. Eu sempre digo que nós queremos crear unha aldea. Claro. Eso que nos queremos a aldea era o máis modelo auténtico e legítimo e natural cohousing que nos dimos ás persoas en Galicia e en tantos outros sitios, ¿no? A base esencial dos cuidados, do cuidado do territorio, un proxecto comunitario vinculado aos cuidados do medio, a construcción sostenible dunha comunidade próspera. A aldea foi denostada polo sistema. Hoxe, como consecuencia daquel sistema, hai miles de vivendas, de aldeas vacías ou prácticamente vacías. Isto é unha tristeza, e nos vamos concentrando en 7, 4, 5 puntos do territorio donde o capitalismo neoliberal pode facer os seus grandes negocios, poñendo contra as cordas ao propio Estado.
De feito, bueno, falabades antes de experiencias un pouco pioneiras, como comentaba Natalia na lei catalana, non, do solo, falabades tamén das posibilidades de intervención do Estado, pero recalcábades a cuestión de que as competencias en vivenda están moi repartidas, que o Estado regula a nivel nacional, non? Pero que logo están as comunidades autónomas e están os propios municipios, non? Unha das comunidades autónomas, bueno, quero dicir, unha das administracións que teñen maior capacidade de intervención en termos de vivenda son as comunidades autónomas. Mencionabades antes, bueno, pois que pode pasar en Cataluña, en Madrid, etcétera, etcétera. Pois en Galicia pois temos 90.000 vivendas baleiras nas principais cidades. Plácido, mencionabas antes tamén un número moi significativo de vivendas baleiras no conxunto da comunidade autónoma. Falamos de centos de aldeas illadas e abandonadas, non? Dende o punto de vista da administración, pois que mecanismos xurídicos, que mecanismos políticos se poderían poñer en marcha, non? Para que todas estas vivendas pois podan satisfacer as necesidades da cidadanía, non? Dos galegos e das galegas, non? En cuestión de propiedade, en cuestión de alugueiro, en cuestións pois de novas opcións residenciais, como o exemplo de Lar Lilás. É dicir, falando un pouco do que temos máis preto de nós, como podemos cambiar para satisfacer e asentar vivenda nunha comunidade autónoma que perde número de habitantes. Ben, cando no interior de Galicia, cando en Galicia, perdón, hai 530.000 vivendas vacías, según datos do Padrón, e hai municipios con hasta un 70% de vivendas vacías, cidades do interior rural, como Monforte, que teñen un 40 e tantos % de vivendas vacías, por citar un exemplo. Isto o que está indicando é que fracasou a democracia, é dicir, e fracasou a autonomía nos aspectos de democracia espacial. É dicir, non fomos quen, como colectivo, como o noso contrato social, non foi quen de repartir a riqueza, de repartir o bienestar no conxunto de territorio, de tal maneira que inmensas áreas do territorio, en inmensas áreas do territorio, a población non tuvo outro remedio que marcharse para poder acceder aos dereitos que o Estado non lles deu. Legislación para facer isto. Poulle pasar a palabra a legisladora Natalia. Digamos que bueno, é complicadísimo o tema, porque ao final é un pouco que di Plácido, porque hai vivendas baleiras moitas veces, porque moitas delas están en sitios onde a xente non quere vivir, é así de claro, por o contrato social, ou porque somos moi egoístas nós, ou porque queremos todos o mesmo, non sei. Pode ser, non sei de quen é o fracaso finalmente. Digamos, puntualmente, intervencións legislativas, claro que se poden facer, e se están a facer en certa medida. O que pasa que, claro, a cuestión principal eu creo que preguntar por que están baleiras algunhas vivendas. As que están en algúns municipios pois do interior de Galicia xa nos imaginamos por qué, non? Pero outras, as que están baleiras en Coruña, por que están baleiras? Porque a xente non se atreve a alugar. É raro, porque agora mesmo o alugueiro é unha fonte de ingresos importante, porque hai unha carga impositiva para ter a vivenda en boas condicións, porque, bueno, a verdade é que é un pouco, digamos, porque o acaparamento en sí mesmo tampouco creo que sea unha razón final, non? A cuestión é que desde o Estado, porque tampouco pode preguntar aos propietarios en concreto, desde o Estado fomentan que se meta a vivenda en aluguer, por exemplo. E como fan? Pois a través dos impostos e da fiscalidade. Pois, por exemplo, se tes unha vivenda que non é vivenda habitual, ti pagas no IRPF como se fora, como se estivera alugada en realidade. Pois
non sei, un 1 con algo, entre un 1 e un 2% do valor da vivenda, vamos, do que sería unha renda, o que sería unha renda máis ou menos moi baixa, unha renda moi baixa, obviamente non vai tan aló a cousa, non? Pero a historia é esa, non? Que hai posibilidades, por suposto, que van cara a penalización en case todos os países, Francia, Holanda, tal, Países Baixos e tal, teñen pois normas que sacan que intentan sacar a vivenda, pero é moi difícil, porque estaba mirando eu a norma, a esta lei do dereito da vivenda, e un dos, xa me diré, vos vou ler un artigo enanísimo, pero para que vexades como está cargado de ideoloxía este tema, non? O artículo 11 di contenido del derecho de la propiedad de la vivienda, o que é o dereito da propiedade ten unha función social e ten un contenido ínsito, esencial, non? Bueno, pois además dos deberes establecidos na legislación estatal, o dereito de propiedade da vivienda queda delimitado por a súa función social, que so di a Constitución, ademais, e comprende os seguintes deberes. O primeiro, algo tan naif como o seguinte: uso e desfrute propios e efectivos da vivenda conforme a súa calificación, estado e características obxectivas de acordo coa legislación de materia de vivenda. É dicir, uso e disfrute propios e efectivo da vivenda. Pois aí xa se alzan as voces dicindo como a vivenda sirve para vivir, a vivenda sirve para o que o propietario queira, incluído o non uso. Esta cousa tan sinxela, pois xa trae os primeiros problemas de o Estado está expropiando as vivendas, o Estado está obligando os propietarios a vivir, eu fago con os meus inmobles o que queiro, e tú, así. Entón, claro, ao final é unha cuestión de que pois estes propietarios de vivendas baleiras prefiren pagar esa pequena penalización mentras non sexa moito. En Francia, cada ano que pasa, eso incrementanse. Aquí somos eu creo que somos un pouco papanatas no sentido de que non podemos molestar, non, o propietario, e ademais hai que distinguir tamén pequenos propietarios, que iso é lóxico, non? Con grandes tenedores, persoas xurídicas que non queren esos inmobles máis que para especular, e agora a cuestión de turismo que a mí me parece crucial neste asunto. Crucial e vital. Crucial e vital. Bueno, e que podemos aprender das medidas desenvolvidas noutros países estranxeiros? Eu creo que sí que aplicando non só dereito comparado, sino tamén comparación de políticas, non, de promoción e de incentivación, eu creo que sí que poderíamos, non, extraer algunhas, non sei, ideas, posibilidades para importar, entre comillas, e adaptar, non, tendo en conta pois que a nosa cidade, a nosa comunidade, a nosa sociedade pois ten unhas peculiaridades culturais moi características. Bueno, como decía antes, en casi todos os países europeos, polo menos os europeos, os do noso contorno, teñen os mesmos problemas, máis ou menos, digamos, están moi localizados nunhas cidades determinadas, non en todo o territorio, que tamén eu creo que hai que facer diferenciación tamén polos territorios, non se poden aplicar as mesmas medidas en Melide que en Coruña, ni en Madrid que en Coruña. É dicir, bueno, en Coruña non sei xa, pero en Ourense o mellor, non? Quero dicir que hai que afinar a medida. Isto a veces falta, non? Igual que hai que afinar as medidas incentivadoras ou penalizadoras deses propietarios acaparadores. Eu creo que, ao final, non é o mesmo, pois, sempre a clase media que soporta todo, pois tamén non pode ser penalizada nestes asuntos, non? Hai outros actores con máis responsabilidade neste tema. E logo esas medidas pois pasan sempre por intervir no mercado, é dicir, facer unha política de medidas que faga ao final que baixe o precio da vivenda. Eso que significa? Pois que a vivenda non sea un activo inmobiliario financeiro especulativo, que, sobre todo, pois eso, vamos a que o turismo retroceda un pouco, a que as vivendas non se poda... Pero que eso se está facendo aquí. Onte saquei a ordenanza municipal en materia de prohibicións turísticas en Coruña, por exemplo, é bastante restrictiva. Quero decir que, claro, para as propias comunidades de propietarios teñen aí un arma importante para
para prohibir as vivendas turísticas nos seus nos seus edificios. Quero decir que armas hai. A cuestión é que, bueno, sempre hai a escapatoria, e sempre, bueno, pois o modelo turístico é un modelo que se está implantando moitísimo. Se está falando na radio da cuestión do aeroporto en Coruña, como si Coruña hai que incentivar o turismo, é unha especie, ese mantra, non? Como si de repente fóramos que é o noso modelo económico de repente, o turismo. Claro, eso leva a vivenda, pois os propietarios dirán, eu quero tamén aportar, non aproveitarme, senón aportar, non? En certa medida. Entón, claro, pois todas estas medidas pois son menos eficaces, pero que son todas da mesma clase, non? Pois eso, topar os precios dos arrendamentos en determinadas zonas, fiscalidades importantes, pois eso, para varias tenencias, evitar que as persoas xurídicas, os fondos de investimento entren, que son os ETFs agora, entren a especular cos dereitos en vivendas ou en alquileres de vivendas, é dicir, sacar un pouco, polo menos unha parte da vivenda do que é a especulación e convertila, elevala ao artigo 47 da Constitución, non? Que é o dereito á vivenda digna por todos. Pois rematamos xa, que levamos 54 minutos de programa. Rematamos este novo episodio de Onda Ciencia, no que tratamos de dar maior conocemento, non? Poñer luz e taquígrafos sobre o problema da vivenda. Agradecemos enormemente a Plácido Drizancos, a Nieves Rodríguez e a Natalia Álvarez as súas inestimables achegas a esta conversa. Quedades na sintonía de Quack FM e non deixedes de escoitar na nosa web todos os podcasts de Onda Ciencia dende a súa primeira tempada. Ata sempre. Onda Ciencia é unha produción de Quack FM en colaboración coa Universidade da Coruña. Este episodio de Onda Ciencia estivo presentado e conducido por Isabel Lema Blanco. Chema Casanova estivo nos controis técnicos e a edición é de Miguel Anxo Facal. A preproducción de Onda Ciencia é de Yolanda Golíaz Pérez, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da UDC, e de María Cristina Nalla Ribeiro, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte. Se gostaches deste episodio, suscríbete ao podcast e difúndeo entre as túas amizades.